Bueno, boas tardes, vamos a dar comezo ao acto de clausura. En primeiro lugar, vamos a ler o saúdo que nos manda a PFG, xa que non puido asistir. Logo falará Iván Rodríguez, portavoz de ANEGA. A continuación falará o camarada Rafa do Pico, membro da Coordinadora Nacional da Nova. Despois seguirálle o camarada Ferrín, militante histórico da FPG. E, por último, falará a nosa compañeira de Xeira, Lucía Suárez. Deixo-vos con eles. Bueno, pois antes de nada dicir que vou facer unha intervención máis como militante que se xubila do movimento estudantil que como portavoz de ANEGA. Así que vou aproveitar a oportunidade para comentar brevemente algúns dos aspectos do proceso que nos trouxe onde estamos e para falar dun movimento estudantil que se parece pouco ou nada o que atopei cando cheguei á universidade. Ademais, creo que o lugar é xeitado para facelo porque é un proceso que non se entende sen Xeira, sen a vosa aposta, o voso esforzo e a vosa vontade. Por iso tamén creo que sería unha banalidade parabenizarvos por este congreso, porque é banal parabenizarse a un mesmo e xa hai tempo que os vosos éxitos e as vosas vitorias son de todo. É case un tópico dicilo, pero impresiona mirar atrás e ver como mudou tanto en tan pouco e como en meses pasaron décadas, como cambiou o país e as súas organizacións políticas e sociais. Pero, sobre todo, impresiona ver como mudamos nós e como este proceso forxou prácticas e ideas que cambiaron tanto a nosa forma de entendernos. En este proceso é onde nos coñecemos, cun movimento estudantil caduco que vivía a marxe de todo o que pasara na sociedade a partir do 15M, da impugnación das vellas fórmulas, da superación das vellas identidades e do nacemento dunha oportunidade, desa fenda que ainda segue aberta. A partir de aquí foi doado pensar que movimento estudantil queríamos. Ademais do que estaba a pasar na sociedade, as asambleas en Compostela, en Ourense ou no Carballiño deixaban pouca dúbida. Un movimento estudantil que fixera política estudantil, que no marco nacional galego loitara por un ensino democrático e que estivera organizado en asambleas abertas, plurais e participativas. Queríamos a unidade do estudantado das clases populares sen importar o carné, as filias ou as fobias que cada un trouxera da casa. Movimento, movimento e movimento. Esa foi a consigna. Un movimento á altura dos tempos e á altura dos milleiros de mozos que sufrimos nas nosas casas as consecuencias do paro, da miseria e da precariedade. E para facelo, para construílo, tivemos que romper. Queimar as rozas dunha idade antiga e ver nacer o sol, lástima fora, en palabras do Antón Avilés de Taramancos. Tivemos que romper e quitarlle das mans a quen cría que era seu, e fixémolo. Substituímos as negociacións, as cotas e a conspiración polo debate, a análise e a participación. Dis que pensar sempre é pensar contra alguén, e nós, en vez de pensar contra os nosos, contra os que tiñamos ao lado, cos que compartíamos organización, decidimos poñernos a pensar xuntos contra os que estaban alá arriba, tan lonxe que moitas veces no movimento estudantil nin nos decatamos de que existen. Pensar as asambleas foi doado, o máis difícil foi practicalas. Tivemos que rachar con moitas xeracións e cunha cultura política viciada na que os organizados exercen un control burocrático e os independentes constitúense en sindicato de cabreados. Romper con isto era nin máis nin menos que romper co vello nacionalismo, con formas políticas e organizativas obsoletas e coa lógica da tribu. Pero romper non pode ser só impugnar o pasado como se non houbera nada que salvar dele. Tamén nos miramos nos centros de militantes que fixeron erga, fixeron os CAF, a loita dos pisos, que saíron masivamente á rúa a tumbar a LOM ou que racharon cos comités para fundar a Liga Estudantil Galega. Ademais, temos o privilexio de poder convivir cunha das xeracións máis brillantes que deu esta terra. Temos a sorte de poder aprender dos que sempre foron leais e dos que nunca abandonaron a loita pola emancipación, do patriotismo que encarnan xigantes como Abeiras ou como Ferrín. Se algo aprendemos deles é que a identidade común e superadora das partes é o núcleo de toda esta aposta. Para gañar, a ANEGA non podía ser un espazo con diferentes correntes, e non porque non sexamos plurais ou non pensemos diferente e teñamos diferentes culturas, tradicións e referentes, senón porque non ten sentido. Non ten sentido nin ninguna motivación política que debuxemos fronteiras entre nós, e non tiña nin ten sentido trazar liñas que só poden ser lobbies e grupos de intereses para os que o político remata sendo unha justificación da propia existencia. E así o fixemos, nun proceso no que se opuxeron frontalmente asambleas e aparatos, e no que a maioría dixemos que a legitimidade está sempre abaixo, e no que as contradicións licuaron as organizacións preexistentes para crear a identidade da República, da fraternidade e da democracia.
Asambleas as que cada día máis estudantes se achegan a participar na que sea a organización máis grande e con máis capacidade mobilizadora do país. Demostramos que a unidade non é un eslogan do que sacar réditos, a unidade é un camiño, unha práctica que está aplastando quen intenta freala. Soubemos gañar os aparatos, as estruturas fortes e oxidadas que son capaces de instrumentalizar os seus centros de filiados para atacar o movimento. E fixémolo porque somos a mocidade creativa e viva que sae das prazas para organizarse, para estruturar toda a potencia da rúa e facer que mele, para darnos máis poder a que nunca tivemos, os desposuídos. Quizáis esta sexa unha óptica demasiado militante, pero como xa dixen, aínda que aquí interveña como portavoz unha organización cun escaso ano de vida, o proceso do que nace a nega é un proceso moito máis longo e é parte dunha aposta que quere chegar a todos os recunchos dunha sociedade en crise. Por iso esta identidade vai alén do estudantil e por iso os vínculos que creamos este tempo van perdurar. Dicía ao comezo que impresiona ver como mudou todo nestes últimos anos, pero moito máis impresiona ver o que non mudou. Como o vosso proxecto defendeu e defende unha liña que soubestes manter firme nun tempo onde todo anda revolto e onde case todos vacilamos e desconfiamos desta aposta que é a unidade popular. Impresiona tamén todo o que se pode aprender de compañeiros cos que compartes loita, de persoas tan grandes como moitas das que hai aquí, como Brais, como a Canario, como moitos outros. Así que agardamos seguir aprendendo, seguirnos impresionando nas vitorias e nos éxitos que nos queden por diante. Moitas gracias.